A aparición de cans perdidos ou abandonados en Xantada é o pan de cada día e clama por un novo chamamento tanto as autoridades como os propios donos á responsabilidade de identificar as súas mascotas cun microchip. Este exemplar de cor marrón claro apareceu estes días perdido. Ten alrededor dun ano de idade elevaba un colar negro. Non ten chip identificativo e agarda que de seguida aparezan os seus propietarios ou quen queira facerse cargo del. Se alguén o identifica, pode poñerse en contacto coa policía local de Chantada ou tamén cunha persoa que colabora a través do teléfono 608 25 44 47.